Entón, está moi ben pasar unha tarde reflexionando que é o que temos que facer cada un de nós desde a nosa posición. No concello témolo desde hai tempo meridianamente claro. Pois acudir a toda canta subvención pode haber do goberno central, do goberno da Xunta, de Europa e ademais incentivar o mundo dos emprendedores e o mundo da empresa desde a nosa posición. E, ademais, facer proxectos propios, como é o Plan Piles, ou acudir a proxectos alleos, como é o plan, eh, o plan da Deputación Provincial, que nos permite non solucionar o tema do paro, pero sí que nos permite, cando menos, que haxa un número determinado de traballadores e traballadoras que podan realizar un traballo digno, un traballo que necesita a cidade, un traballo ou que axude a preparar para o mundo do traballo. Pero claro, estamos ante unha administración realmente chocante. Pasou o gober os gobernos Fraga, pasou o goberno Tauriño, nunca, nunca, nin cos gobernos Fraga, nin co goberno Tauriño, o Concello de Lugo, con máis ou menos parados. Ahora temos máis, nos quedamos sin un obradoiro de emprego ou nos quedamos sin unha escola-taller. Ahora sí. Ahora nos quedamos sin ela. Nunca nos quedamos co, en, sin un plan de cooperación nin co goberno Fraga, nin co goberno Tauriño. Aí tivemos máis plan de cooperación. Ahora nos quedamos con eh, un plan de cooperación que supuxo 400.000 euros menos que o ano pasado. Que é o que temos que facer? Pois o que temos que facer é coller os orzamentos do Concello, coller os orzamentos do Concello e poñelos ao servicio da sociedade, ao servicio desos de homens e deses mulleres que neste momento están desempregados. Porque é unha opción política, é unha decisión política. Eh, podo dicirvos, os que sou desde Lugo, ben non entendedes, os que non sou desde Lugo, eh, podo volo explicar. A Rúa Otero Pedrallo. Temos o proxecto para facer toda a Rúa. Non me diredes que non é, non sería para presumir o alcalde máis o conxunto do equipo de goberno, facela toda. Pois como non temos diñeiro para todo, queridos veciños, vamos facer a primeira parte. A primeira fase, E o que nos falta para completar toda a rúa, vámoslo a dedicar a facer un plan de empleo. E a xente entende o perfectamente ben. Porque esa é unha opción, esa é unha decisión, porque estamos conscientes de que estamos ante o problema máis serio que ten neste momento a cidade. E logo atopámonos, querido secretario xeral, creo que oides discutir a próxima, próxima semana no Parlamento Galego, con un problema moi importante. Temos un parque empresarial iniciado en época fraga, eh, bueno, iniciado no papel, iniciado con pico e pala na época do goberno tauriño, e agora a punto de rematarse o quinto o quinto eh, parque empresarial máis caro de Galicia. Eso sí, escoitade ben o que eu hoxe tuve que escoitar eh, no, no Concello. Ah, pero es que tenemos un parque empresarial de cinco estrellas. Querido amigo, pa que quero eu un hotel de luxo se si non me vai ninguén a él? Se si eu tibera un hotel de luxo o que non me vai ninguén, o que faría era... O que fan todos os comerciantes, non vedes todas as eh, tiendas rebaixas. Para que? Para que entren os clientes. Pois pues, o dicir, neste momento, que temos que ter un objetivo, que haxa empresas, boas coboa boa comunicación en Lugo, boas vivendas en Lugo, unha cidade con cultura, con universidade, con seguridade, unha cidade que ten asegurado o tema da auga e o tema do saneamento, que ten recursos humanos como nunca tivo esta cidade. Que hai que facer? Pois pues vamos poñer solo industrial, cando menos competitivo con outros lugares, cando menos que non se nos vaya todo pas pontes. Estará por aí o alcalde que neste momento estará dicindo bueno, bueno, pero isto é o que temos que facer. Isto é o que hai que facer porque temos un problema moi serio. Polo tanto, señor Feijó, dé usted órdenes de que se rebaixe o precio do suelo. Nada máis que ten que ganar xestur. Nos non o ponemos en dúbida. Non o poñemos en dúbida. Si se vendera todo o suelo non tiña que ganar nada, pero non se vai vender. Por lo tanto, comprendemos que ten que ir facer unha reserva para financiar este polígono os próximos, pero que non é de recibo cando non chega un 20% o suelo que está vendido ou comprometido, o que non podemos facer cando hai 7000 e pico de parados na nosa cidade, pois que sigan as cousas igual que sempre lo tanto, desto é o que vamos falar aquí. Desto é o que vamos falar aquí. Eu tive ontem un atrevemento, vasme perdonar, secretario xeral, do atrevemento. E usted que faría? Pois, mire, se eu son o presidente da Xunta de Galicia neste momento, se eu fora, todos os demais problemas diríates quietos, quietos, parados. Pouquinho a pouco. Pero patronal, sindicatos, partidos, presidente da FEGAN, Vídevos, presidentes das diputacións, aquí. Que podemos facer entre todos? Que podemos facer que, se si nos unimos todos, seguro que resolvemos o problema moito mellor? E isto por que? Porque nos importa o problema. Pero se si non te importa, dedícaste a outras cousas. Antes dedicado a outras cousas que poden ter moitos titulares nos medios de comunicación, pero non son as que lle importan os galegos e as que nos importan a nós, porque a nós os problemas dos demais son os nosos problemas. Os problemas dos galegos son os nosos problemas, porque nós somos cidadáns deste país, cos pés na terra neste país, e queremos solucionar esos problemas. Pois eu estou convencido de que imos falar deso. Na medida que falegamos deso e nos comprometamos con eso, nesa mesma medida, imos ser máis creíbles, imos ser máis escoitados e o que é máis importante imos ter ao noso arredor moita máis xente que vai estar con nos, vai estar con nos para darlle solución ao grave problema que neste momento ten o noso país polo tanto, ánimo a solución está nas nosas mans ou cando menos está na nosa proxección das nosas ideas Espero que teñan eco. Se si non teñen eco, tampouco hai problema, porque a xente está na calle, a xente está nos bares, a xente está nas casas, e sabedes que a nós nunca se nos cerran nin as portas das casas, nin as portas eh, dos bares, nin as portas donde haxe unha persona disposta a escoitarnos para escoitar as nosas solucións. Estou seguro que hoxe de Lugo vai salir algo importante que dará pé que en Galicia se debata moito sobre o máis importante que é o problema de emprego e o problema de industrialización e o problema de que temos que crear riqueza entre todos porque nesa medida, ca colaboración, co traballo en común, é como se pode sair dos grandes problemas que non nos escoitan, xa nos escoitarán. Non vos preocupedes, porque o povo é sabio, moi sabio, e polo tanto, cando o povo non é escoitado, o papelinho da urna é o que fai escoitar. O importante é que non cheguemos tarde, que unha vez máis Galicia non perda un tempo extraordinario. Eso sería o malo, pero no, de nós depende tamén o que o noso grito sexa forte, sexa serio e sexa, sobre todo, un grito que defenda a xustiza, que defenda a igualdade, que defenda a solidariedade e que defenda o que neste momento lle interesa a xente. Graciñas, ánimo.